parella de moda na música, a parella que ainda así respecta a súa vida en solitario, quere dicir que conviven exitosamente en parella, pero logo tamén facendo o seu traballo pola súa conta. Pili como comunicadora, non só como cantante, sino tamén presentando programas de éxito na televisión de Galicia. Estás contenta nas dúas facetas, non, Pili? Estou feliz. Sí. Ao fin e ao cabo, todo é comunicar coa xente. Estando a gusto, pois eu sou feliz. E Ortiga está facendo un disco en solitario. Contame, Chicho. Pois nada, levo aí moitísimos meses encerrados nunha habitación con moitos cables e a ver se consigo acabar, que me tarda un poquito, verdad? Tens que ir metendo presa. Pois, a ver se che boto un cable aquí cas preguntas. Por favor. Comezamos. Tempo, que presentador de Ferrol volveu a súa faceta cunha segunda etapa no programa Allá tú? Jesús Vázquez. Correcto. A nai deste Jesús chamábase María? No. Pois non. Na casa deste Jesús había un boi e unha mula? No, de Jesús Vázquez. Creo que no. Pois non. Se Jesús fose portugués, en que lugar preto de Lisboa debería nacer? En Belén. Belén con M, correcto. De que están feitos os coñecidos pastéis de Belén? De crema. Como é? De crema. Contame ben como é, Pili. Ai, hojaldre, crema. Ten aí o follado. Son a miña debilidade. Tengo unha debilidade. Se nota bien. É correcto. Os primeiros en retar hoxe son os da música, Pili e Ortiga. A quen escolledes para os retos? Pois eu quero escoller a Castiñeiras e a Nogueira. Porque nos botaron fora na final. Pili tamén, a segunda a moción de censura. Entón, atención, porque temos de curruncho a curruncho. Imos con Adrián e Fran. Os temas son estes: Pili, Chicho en abril, Os Maios, Lume en xuño, Co corazón nun puño. Co corazón. Co corazón. Somos moi de corazón. A primeira de corazón que trae música, tempo. Soaba con forza hai 2 décadas. Corazón latino de sangre caliente pegado a tu piel. ¡Comprobamos! Aí van os puntiños. Os puntiños foron moi ben. 20 na seguinte, tempo. En que ano publicou Alejandro Sanz a canción Corazón Partío? No 98, no 99. Sí, por aí. 98. 98. Xa lle deu tempo ao corazón a, digamos, a cicatrizar e ben, non? Digo eu. Pero quítalle un. 97, 1997. Bueno, por un, tampouco estivemos 0,5, non? Agora. Aquí dou a puntuación, son estritos, son 30 en xogo agora, tempo. Os concertos de The Rapans acabaron todo o ano con esta canción. Hai corazón bonito, hai corazón salvaje. Deja de... Corazón bonito, hay corazón salvaje. Deja de guerrear. Deja de pensar, ¿no? Deja de pensar. Deja de qué? Pensar. De qué? Pensar. Pensades que pensar, comprobamos. Que isto xa é máis da nosa época. Isto xa é... Claro, isto flúe. Non quero dicir nada, pero notase vos que tedes un pasado, correcto. E 40 na derradeira da quenda de curruncho a curruncho. Tempo. Que revista do corazón publicou a exclusiva de Ana Obregón e a súa filla? Será hola. Hola. ¿Por qué me dices? No, Tempo, Nos dicimos hola. Hola, é correcto. Vamos facer reconto como van as cousas de quen me teño que despedir por hoxe xa.
comprobamos marcadores. Pois atención porque temos por riba Castiñeiras e Nogueira, pero atención porque hai empate entre Mariñas e Cañotas e Pili, Pampín e Ortiga. E os que empatan, Chicho, os que empatan desempatan. Xa. Así que as primeiras: Carmen Sevilla, Antoñita Colomé, Soledad Miranda. Que actriz sevillana protagonizou a película erótica Vampiros Lesbos en 1971? Antoñita Colomé. Bueno, teño que preguntarlle a Moncho Lemos pola película que non a traballei. Eu Teño tampouco. que dicilo. A ver que di Moncho. Foi Soledad Miranda. Soledad Miranda. Ollo. Así que, Chicho, Pili, vémonos mañá. Ata Aburillo, mañá. amigos. Ata mañá. Chao, gracias.